Que tal? Boas noites. Estamos no mes da diversidade, no mes do orgullo, en definitiva nun mes moi intenso para o colectivo LGTBIQ+. Esta noite aquí no Contrastes imos facer un faladoiro da diversidade, na que imos coñecer cales son as reivindicacións deste colectivo e tamén cal é o traballo que están a facer dende diferentes sectores da sociedade a prol da visibilización deste colectivo social. Acompáñanos Paloma Castro, concelleira de Benestar e Igualdade de Pontevedra, recén chegada ademais ao Concello de Pontevedra, benvida ao Contrastes. Hola, boa noite. Tamén connosco Susi Álvarez, da Asociación Gotas pola Diversidade Social, que ademais está en pleno proceso de festa da diversidade aquí en Ribadumia, cunha intensa actividade social e cultural con ese mes da diversidade. Despois falaremos del, tamén benvida ao Contrastes. Boas noites. Tamén connosco Mónica Novas, psicóloga e sexóloga, moi boas noites. E tamén connosco Ada Otero de Avante LGTB Pontevedra, tamén moi boas noites. Boas noites. E benvida tamén ao Contrastes. Bueno, primeiro que vos quero preguntar é a importancia da visibilización, o que decía eu agora, a visibilización do colectivo LGTBIQ+. Despois falaremos tamén de que significa todo isto, pero antes de nada falar desa visibilización. Voulles preguntar primeiro aos colectivos sociais a ver que nos din elas. Nada, nos desde Gotas o que vemos é a necesidade cada vez máis de que se siga loitando para visibilizar. Hoxe en día, pois, se poñemos os medios de comunicación, seguimos tendo diferentes noticias sobre que se dan casos de agresións e delitos de odio hacia o colectivo. Entón, vemos necesaria seguir nesta loita para intentar visibilizar e naturalizar canto máis e cheando a canta máis persoas mellor, para que pouco a pouco estes delitos e estas agresións pois cada vez vayan desaparecendo e oxalá desaparezcan de todo, porque para iso estamos loitando cara a liberdade, non, do colectivo. Ada, para ti, por que é importante a visibilización? Ben, simplemente comentando que digo a miña compañeira, sí que temos unha necesidade moi importante de visibilizar a normalidade, porque non que seamos anormales, simplemente hai diferentes causas que competen a diversidade e moita xente non é consciente de que existe esta diversidade. Entón, a visibilización simplemente mostra que a realidade non é tan simple como ao principio pensábamos. A xente simplemente dáse conta de que formamos parte da vida cotiá dende sempre. Preguntar tamén a parte das institucións, a parte que se poden facer dende o sector público, non? Que poden facer os gobernos, neste caso un goberno local, a prol da visibilización do colectivo LGTBI? Sí, como ben decías antes, eu estou aterrizada que aínda prometín o cargo o sábado e hoxe designárome a Concellería de Igualdade, que era unha concellería que eu pedín porque eu sempre estive loitando pola igualdade. Eu penso que o obxectivo dende o Concello que temos que tener é conseguir esa igualdade real que falaban antes, o sea, unha sociedade onde sea a orientación sexual, a idiosincrasia das persoas, a diversidade sexual, sea algo que sea normal, este normalizado, non exista ningún tipo de discriminación. Dende o Concello temos moitos proxectos pensados para poder facer. Un deles é educar en igualdade. Eu penso que é fundamental. Dende novos e dende novas os nenos teñen que saber que estas situacións son normales e vivir e crecer con elas. E despois, por eso queremos orientar moitos programas cara a educación nos colexios, de charlas sobre diversidade, sobre igualdade, e tamén creo que necesitamos que a xente que poda sentir en algunha ocasión algún tipo de discriminación sea escoitada e axudada dende o Concello, porque nós estamos para axudar a xente. Entón tamén temos pensado crear un centro onde se poda a xente asesorar ou onde poda buscar axuda tanto psicolóxica, se está pasando un mal momento, ou xurídica, se ten algún caso de discriminación ou de odio. Nese sentido imos actuar. Agora que dis axuda psicolóxica, voulle preguntar a Mónica tamén pola visibilización do colectivo dende este punto de vista. Eu creo que todo o que non se fala, se non falas del, non existe. Se non falas nos centros educativos da diversidade, se non explicas as diferencias que hai nas persoas, nas eleccións das persoas, as diferencias entre sexo, entre xénero, entre orientación sexual e todas as súas combinacións, non existe. Se non existen, os nenos o que van a facer é acosar a esa persoa. Por que? Porque é diferente, non saben. Igual que pasa coas enfermidades raras ou pasa con moitas cosas. A educación, eu creo que é o primordial para que eses nenos e nenas, incluso os mesmos nenos e nenas, van educar aos seus pais tamén.
en respeto. Eu creo que a palabra respeto é o que ten que empregar agora o colectivo, é respetar a diversidade de cada un e cada unha. Agora que xa cada unha de vos xa interviu, abrimos o debate, falade cando consideredes oportuno, e pregunto-vos pola sociedade, a sociedade na que vivimos. Credes que houbo avances nestes últimos anos ou que hai algún que outro retroceso? Podes falar cando queredes. Bueno, nos, a asociación, creemos que sí. Lóxicamente, non se pode decir que non hai un avance, porque houve un avance. O que pasa é que, a ver, o exemplo que temos é que a legislación tamén está paralizada. Entón, eso que queiras que non xenera un retroceso. Fai 2 anos que unha lei de igualdade do colectivo está paralizada. E entón, eso tamén repercute na sociedade. Impide que siga avanzando a grandes escalas como se pretendía. A sociedade avanza porque tamén existen cada vez máis asociacións, máis colectivos que intentan e loitan cara a esta visibilización e naturalidade. Se miramos hacia atrás, o mellor 10 anos ou 20 anos atrás, casi non había ningún tipo de asociación. Ahora, cada vez salen máis e son necesarias, e o traballo que fan é fundamental. Con elas, o que intentamos é eso, que ese avance non se corte e que sigamos. A sociedade, sí avanzou, cada vez hai menos casos, ou eso é o que vemos e o que intentamos tamén que se produzca, non? Entón, sí está avanzando, pero en moitas escalas eu creo que é un avance un pouco lento. E en relación ao que decía antes Mónica, tamén é fundamental a tarea que se está facendo nos colexios, porque a sociedade para que avance tamén se ten que ser formada e informada. Se descoñecen é imposible que siga avanzando. Teñen que ter coñecementos para poder avanzar e pouco a pouco que vaya a cara ao objetivo principal que o que temos, que é establecer unha igualdade entre todas as persoas. Sí, eu penso que a sociedade é a que está avanzando, máis que o mellor as leis e tal, vai a sociedade por diante. En estas elecciones que tuvimos, nestas últimas, tanto a nivel xeral como a nivel municipal, o avance da sociedade veuse. Hai persoas dentro de nosa sociedade que se resisten á evolución, e xa vimos que non é o sentir mayoritario, que o sentir mayoritario avanza hacia a liberdade, hacia a igualdade. En relación ao que dicías tú, a educación é moi importante, é a base de todo, como estén educados os nosos nenos será a sociedade do futuro, e tamén é moi importante formar a sociedade, a sociedade, xa non desde nenos, senón tamén os axentes que interveñen na sociedade, pois é moi importante facer planes para informar os médicos de como teñen que actuar, a policía local, a asistentes sociales, aí sí que temos moito que traballar niso, porque a xente ten moita desinformación. Sí, eu creo que precisamente a xente sabe que xa asistimos, que estamos aquí. O problema é que non son conscientes de todas as cousas que nos pasan, simplemente por a nosa condición. Entón, falas con persoas que realmente se sorprenden de que ao mellor se atopen casos de discriminación. Como é posible que 2019 é unha frase que escoito constantemente, e simplemente con entrar a unha asociación daste conta de que é unha cousa diaria, rutinaria, co cal, sí, parece ser que hubo un avance no sentido de que, vale, están aí, pero non son conscientes das problemáticas que temos diariamente, e iso é precisamente o que hai que visibilizar. Por iso é necesario estar nos medios de entretenimento, nas leis, simplemente na mente das persoas, para que hai unhas necesidades concretas que hai que tratar, que non é simplemente que estamos aquí. Entón creo que esa é a parte que falla. Que chama a atención casos de odio, casos de violencia ou de ataques, non? Pois no que comentabades vos, por exemplo, en Pontevedra, tamén aquí na comarca, é dicir, cousas que a veces se ven na televisión que parecen de moi lonxe, non? Algo moi afastado, pero que realmente tamén acontece aquí na nosa contorna, non? Sí, e discriminacións que o mellor non chegan a ser un delito de odio así grande, pero discriminacións no día a día e na rutina do día a día que fan que esa persoa se vea que non é libre para vivir como outras non está, e romper cos estereotipos, que hai moitos estereotipos. Unha cousa é que sabemos que esas persoas viven na sociedade como todo o mundo, todos somos iguales, pero sempre hai que normalizar a situación e facer unha igualdade real, eso é o que falta. Eu creo que a loita non é só do colectivo para visibilizar, eu creo que as persoas heterosexuais teñen que axudar a visibilizar o colectivo, e temos que facer presión social. Sabemos calquer conduta, calquer chiste, calquer gracia que non tal, temos que levantarnos nesa mesa e dicir algo.
E o tema creo que agora vai por aí, que non é que o colectivo teña só a súa loita como colectivo, senón que creo tanto que os políticos, como os técnicos, como calquer persoa de a pé, tiene que ser. Que ocorre? Aquí estamos persoas que non tuvemos ninguna formación en materia de diversidade. Por formarnos, ni siquiera nos informaron de outras religións, que nos van informar de outras orientacións sexuais. Entonces, agora as novas generacións agardamos que coa formación sí se teñan ese respeto, pero as persoas que fan esas agresións, como comentábamos, non tiveron ningún tipo de formación, teñen medo o desconocido. Entón, ese é o traballo do colectivo, o traballo de calquer persoa da P, visibilizar e normalizar ou naturalizar, como surxiu no Congreso Internacional que fechemos en Cambados, a palabra naturalizar. De outros países, viñeron, por exemplo, comentabas a posibilidade de ter un centro de detención. En Portugal hai varios centros que dependen, ademais, dos temas políticos, están a traballar a prol de ese traballo, e incluso se aprobou fais uns anos que, sorprendentemente, nos pensamos que igual o noso país veciño non está máis avanzado, pero realmente teñen aprobado a nivel educativo mínimo 90 minutos a semana de formación en materia de diversidade. Nos centros educativos está instaurado, cousa que aquí non. Entón, eu creo que debemos aprender de outros lugares, outros países onde están máis avanzados, que xa están traballando nese ámbito, e que debemos coller esas ideas e facelas, así sería, as ideas desarrollarlas máis rápido aquí, porque sabemos que están funcionando en outros países. Por lo tanto, falta educación nestas materias, non? Sí, eu creo que non é só que falta educación, eu creo que tamén hai unha falta total de actualizar a información tamén que existe, porque mesmo outro día comentábamos con un membro de Gotas que ela dedica ao ámbito de sanidade e demais, e ela decía que ela non recorda haber estudiado como dentro da materia, por exemplo, unha persoa intersexual. Non había información sobre iso. Entón, eu creo que hai unha necesidade clara, hoxe en día, na sociedade como estamos, de que exista tamén como unha actualización de toda a información para poder chegar a que esas persoas tamén coñezan que existen máis persoas con outro tipo de sexualidade, con outro tipo de inquietudes e con outro tipo de formas de vida en sí, e que pouco a pouco sean aceptadas como un ser totalmente normal. Como... Claro, saber como tratalas en el caso que teñan un problema e que teñan que necesitar duns servicios, porque neste momento non sei se habrá moitos psicólogos especializados nos centros de saúde que, en tema de diversidade ou Ni nos centros de información. Ni nos centros de información ás mulleres, claro. Os centros de información ás mulleres teñen como función tamén traballar co colectivo. Claro. Non só coas mulleres, con colectivo, con mulleres vulnerables, o sea, o centro de información chamase así, que realmente creo que o nome non está moi acertado, porque realmente tes que traballar con moitas outras persoas. Entonces eu creo que debería haber unha especialización para saber, porque ti como técnico, como vas a falar con alguén se non sabes sobre ese tema? Non? Eu entendo que tamén as persoas que van do colectivo van a explicar ali a súa realidade e a persoa que está diante non ten nin idea de que está falando. Claro, que precisamente falla esa información de forma como institucional ou, digamos, casi obrigatoria, porque senón depende do libre albedrío do profesional se quere especializarse nese caso, se tenes a sorte de atopalo, porque o mellor en cuestións psicolóxicas e demais, cando no tema trans é moi importante que atopes xente que este formada, simplemente para a túa integridade moral. É complicadísimo atopar, simplemente unha persoa que polo que sexa, pois desenrola unha especie de preocupación por este colectivo concreto, é faino, pero non hai realmente ningún tipo de formación institucional que haxa unha preocupación realmente por a administración que diga vamos a dar esta formación a estes profesionais dos que dependen moitísimas persoas, porque no caso trans é case obligatorio por lei que teñamos que pasar por esas persoas. Entón, dependemos de persoas que non están formadas, que a vez son as que deciden como podemos vivir a nosa vida. Claro, que teñen que facer unha avaliación, facer un informe. E se estás facendo unha avaliación, un informe de algo que non sabes... Descoñeces totalmente. Queríamos preguntar, como debe ser o papel, a implicación das administracións, está ben ata onde chega toda agora, precisa que haxa unha maior implicación, vou comezar contigo, Paloma.
Sí, eu penso que sí, que hace falta unha maior implicación. Nos estamos ao servicio dos cidadáns, entonces se unha situación queremos normalizala dentro da sociedade, temos que contribuir para isto. Eu penso que dende o Concello debería visibilizarse esta realidade moito máis, aunque que sexan, o que decía antes, con campañas de publicidade, debería con actos, charlas nos colexios, formación a profesionais de diferentes ámbitos, policía local ou educadores. Os profesores tamén teñen que saber como se van a enfrentar nun caso de un neno que, en caso de transexualidade, por exemplo, un profesor non teñe nin idea como enfrentar un caso así, incluso cara a explicárselo ao resto dos nenos da clase para que para que se normalice esa situación. Entón, eu penso que o papel das administracións é fundamental. Como vedes vos, dende o outro lado da barreira? Bueno, eu considero que sí, que ten que haber unha maior implicación. Nos por exemplo, de experiencias, nos estamos no Concello de Ribadumia, somos unha asociación con sede aquí, e sí que sempre tivemos o apoio por parte do Concello de Ribadumia. Tamén temos información de outros concellos que non existe tanta implicación. Quizás vai un pouco os colectivos e asociacións existentes por un lado e o Concello vai por outro e non hai un nexo común. Entonces dificulta un pouco as tarefas que ten a asociación e os colectivos que queren levar a cabo. Por outro lado, eu creo tamén que as entidades o que teñen que facer tamén é preocuparse. Nós notamos que hai un pouco falta de preocupación, é dicir, moitas veces as asociacións temos que ir detrás do Concello para intentar sacar adiante proxectos. Creo que hai unha falta tamén e que estaría ben que os concellos tamén se preocupasen por ese colectivo, as súas inquietudes e os proxectos que queren levar adiante para intentar apoialos ao máximo, non? Claro, é que normalmente son as asociacións as que acuden ao Concello para poder pedir certas cousas, non é o Concello que di, temos esta preocupación, vamos trasladala aos cidadáns e vamos a buscar as persoas que están informadas nestes casos. Non, simplemente nós que dicimos, temos unha situación bastante importante que queremos solucionar e tenemos que acudir á administración, non é porque eles digan, pois sí, hai que facer algo. Entón, esa sí que é unha problemática bastante constante. Logo tamén existen outros problemas que donde o Concello tamén ten moito que decir, porque xa non só é o tema da igualdade, que vivamos unha sociedade normalizada, senón que tamén o fagamos real, o sea, o índice de paro de xente, porque ao mellor están estereotipados, se xa é difícil encontrar traballo, pois hai determinadas persoas igual, isto se agrava, entón eu penso que os concellos tamén poderíamos influir en isto, con axudas e todo, claro, sobre todo no colectivo transexual hai un índice de paro moi elevado e eu penso que teríamos que dende o Concello fomentar a posibilidade de adaptación. A miña experiencia é que o Concello, por lo menos nas experiencias que estou a facer dende a nosa consultoría de igualdade que estamos a facer na comarca, cando surxiu o primeiro simposio internacional LGTBI Galicia, que non sabíamos que era o primeiro tamén de Galicia, pero despois de facelo supemos que era a nivel de Galicia o único que había internacional, digamos, o único no que traía expertos de diferentes países para explicar pois o mellor que se está a facer nos países e tamén as cousas que están pasando noutros países que están peor que a nós, non? Para, digamos, acercar eso a todo tipo de persoas que se acercaran a este congreso. E foi a iniciativa da Concellería de Igualdade de Cambados a que dixo, mira, vamos a traballar neste tal, que podemos facer? E dixen, bueno, eu creo que temos que traer exemplos de mellora que se poden aplicar a nivel local, exemplos de cousas que están a pasar noutros países que mellor non sabemos se están a sufrir moitas persoas noutros países, e que se ten que dirixir, non lanzar unha campaña colectiva, senón dirixir a todas as persoas que teñen que saber que está pasando, pois, o bo que está pasando en Noruega ou en Portugal e o malo que está pasando pois, en algúns países árabes, que a xente queda moi impactada por saber o que está pasando, porque a veces ves na noticia unha cousiña, ves nas noticias algo e pasa de largo, non? Eu creo que eso, que a educación a todas as persoas vai facer que ao final, entre todos, o colectivo, máis as persoas que se consideren heterosexuales, ou calquer persoa, nenos e nenas, fagamos pantalla e digamos, mira, perdón, isto non se permite, ou esta conduta non se permite, ou este comentario non se permite. Que dicía agora Mónica, non a mesma realidade, pero en diferentes sitios, e claro, dependendo do sitio no que estés, pois a realidade vívese dunha forma diferente. Vou vos preguntar por como se vive a diversidade sexual na nosa contorna. Temos grandes núcleos, como por exemplo a cidade de Pontevedra ou tamén Vilagarcía, por exemplo, pero de todos os xeitos non é nin Madrid nin Barcelona. Entón,
quero vos preguntar por como credes que reacciona a sociedade pois a esta diversidade sexual. Se é máis difícil ou a comprensión é máis difícil nas partes rurais, por exemplo, vos que tedes a vosa, digamos, base de operacións aquí en Ribadumia, é máis difícil normalizar a diversidade sexual nun concello do tamaño de Ribadumia? Sí, é máis difícil, pero difícil en comparación ás grandes cidades como é o caso de Madrid. Por un simple feito de que temos unha tradición bastante marcada e por outro lado de que sempre hai o coñecemento entre as persoas, non existe o anonimato como pode existir o mellor nunha grande cidade. Entonces, as persoas homosexuales pois estamos moito máis expostas ás críticas, aos reproches e calquer tipo de outro tipo de agresión, non tanto física como pode ser tamén o mellor verbal. É máis complicado, lóxicamente é máis complicado, pero a hora, por exemplo, nós temos como de experiencia da asociación a hora de buscar ese apoio para visualizar e naturalizar, tamén podemos xogar a que é un pouco máis fácil, porque o feito de que a xente tamén te coñeza, tamén arrancas un maior apoio. A xente coñécete por outras virtudes, outras aptitudes, entonces tes unha empatía con esa persoa. E ao principio mellor, se o descoñecen, pois pode chocar un pouco, pero non te van a rexeitar por eso, porque xa te coñecen dentro de outras facetas e saben como eres realmente. Entonces, en ese aspecto ten unha parte boa e unha parte mala. Pero a dificultade que hubo sempre no rural estuvo hoxe en día sigue habendo e anos atrás tamén. De feito, moita xente ten marchado ás grandes cidades para vivir libre, para vivir realmente a vida que queren vivir, porque aquí no rural tiñeno escondido, non eran realmente como eran eles, e tiveron que marchar. Nos, desde Gotas, desde a asociación, queremos demostrar que poden vivir no rural, que se pode vivir libre e que sexas como sexas, que a sociedade tente que aceptar, non tes que marchar para poder vivir a túa vida. Eso sería injusto, non? Estamos intentando loitar para demostrar que eso. A ver como se ve, por exemplo, en Pontevedra. En Pontevedra é un caso especial porque este ano vai ser o primeiro no que celebremos unha concentración realmente de orgullo. Non se fixeron sí que algunha festa ou unha especie de acto así como simbólico, pero non realmente un movimento e un activismo real en Pontevedra. De feito, fai pouco a coordinadora da Avante naceu fai menos dun ano. Entón foi como unha necesidade dos colectivos de como é posible que en Pontevedra non haxa nada, porque xente LGTB ten que ver. Entón, precisamente, os pouquiños que nos atopamos, que sabíamos que existíamos, nos xuntamos e fixemos a cuestión de Avante, e foi cando empezou a xurdir todo. Pero o problema é ese, a que comentaba Mónica, non hai conciencia social de que isto sea necesario por parte de todas as persoas, aunque non sexan LGTB. Co cal, ás veces, hai dúbidas se ao mellor vai ter unha especie de respaldo ou non, nunha cidade de Pontevedra onde nunca se fixo realmente nada. Pero entón sí que queremos loitar por que empece a sociedade a decir, pois, isto é interesante porque a diversidade realmente nos favorece a todos. Eu confío en que si o teña, porque eu penso que os pontevedreses somos unhas persoas con un talante moi plural, o aberta, no? Pontevedra de ver a quen pasa e agradece. Eu penso que sí que vai tener aceptación e vai ser o punto de partida de algo moito máis grande que intentaremos facer. Eu agora ya me pilla aterrizando no momento tal, pero para o ano que ven, para que podes organizar. Para o ano que ven íbamos facer unha segunda edición, pero de Festa do Orgullo que xa veremos, pero con máis tempo. Pero eu penso que sí que vai ter moita, que o bo é que empezamos con un punto de partida este ano e que vai ter moita aceptación. A miña experiencia, porque aquí na comarca tamén hai experiencias, o ano pasado, co semana que cheveches tamén da diversidade da asociación, estamos chegando, pois eu vexo fai 2-3 anos que todas as persoas van. O sea, non é unha cuestión do colectivo. É iso que quero tamén facer chamar, xa que te dis que en Pontevedra que non sabes se vai... É que o apoio ten que ser de todas as persoas. Eu como heterosexual teño que estar ali. Entendes? Eu creo que todas as persoas, se son sensibles ao respeto e queren dar o apoio, deben de estar ali. Veuse tamén no aternecer solidario da Quinta de San Amaro, que tamén son veciños ademais nosos. Hai familias, hai nenos pequenos, é super divertido, pasamos, bueno, está aquelo que non hai onde aparcar en todo o meaño. Eu creo que ao final é unha festa, digamos, do respeto e da diversidade, e de estar ali. E tens que estar ali e salir ali, e que te vexan todos, porque
igual que fixemos no simposio LGTBI de Cambados, a campaña era eu vou a estar no simposio. E as persoas que iban a estar eran persoas heterosexuales, bisexuales, trans, interxénero, de todo. Claro, a sociedade se construe entre todos, entonces todos temos que implicarnos neso. Sí, a parte tamén vexo fundamental e animo, por exemplo, a asociación e as actividades que quere xerar en Pontevedra de que sigan adiante. Pouco a pouco, probablemente, cando empezas un proxecto, nos fai 2 anos que estamos con estes proxectos e levando a cabo o mes da diversidade e demais, o primeiro ano tamén nos atopamos con que non sabíamos como iba a reaccionar a xente, se a xente iba a animarse a participar e demais. Tivemos un resultado moi positivo. Este ano coidamos que vai a ser máis, porque tamén nos preocupamos tamén de informar a través de redes sociales, facer diferentes charlas, o sea, intentar chegar a canto máis xente posible. E creo que é fundamental tamén por parte das asociacións non quedarse agrupadas e organizarse como se fora en secretismo, sino que hai que salir á rúa e decir e facerse notar para que outra xente tamén poida unirse a esa loita e esa visibilidade, non? Bueno, se os parece, facemos un alto no camiño, descansamos uns minutiños, imos á publicidade, de contado estamos de volta. Seguimos no Contrastes, neste Contrastes da diversidade. Agora, se vos parece, falamos da mocidade, porque, evidentemente, na adolescencia, cando cada un dos nenos ou nenas pois se empeza a sentir interese pola súa sexualidade, tamén pois por coñecerse, digamos, a si mesmo. E vou vos preguntar por esa situación, por exemplo, nos institutos, nos colexios, se detectades que aínda segue sendo un terreo complicado para o benestar desas persoas do colectivo LGTBI que forman parte pois tamén da comunidade educativa, non? Que dicíamos antes, a educación que tamén é importante, pois non só quen a dá, senón tamén quen a recibe. Como vedes o mundo dentro desas paredes, por exemplo, dos institutos? Sí que é un obstáculo moi grande no sentido de que a xente pensa que é unha cuestión de adultos. Realmente, cando ti sabes cativo, xa tes a sensación de que che gustan os homens, as mulleres, non é simplemente algo sexual, pero é unha atracción moi básica. Co cal sí que hai que falar das diversidades, das opcións que hai. Entón, a información está demostrado que fai que a xente sexa máis tolerante e que estas situacións dense moitísimo menos. O sea, as discusións non teñen que basarse na sexualidade da xente, senón é unha cousa a celebrar. Pero sí que é moi importante na actualidade ter en conta que estamos no reino da información. Agora mesmo os nenos están informadísimos. Eu falo con xente moi xove que xa fala de xéneros no binarios, de transexualidade, que está investigando quen son. E ese é o problema, que a xente non sabe xestionar, non dan ferramentas aos rapaces para poder xestionar esta información. Xa teñen. O problema é como a conseguen e como a xestionan. Parece tamén que hai como, non sei se hai o mesmo acoso, as mesmas agresións, por exemplo, no instituto, non? Que sempre era un lugar complicado. Non sei se credes que agora hai como un entendemento máis, non? Sí, eu penso que sí que se evolucionou en comparación a outros anos. É como un tema, xa non é un tema tan tabú. Antes eu, cando estudiaba, recordo que era un tema un pouco tabú e as persoas non se animaban tampouco a decir nada. O sea, é máis, negábano totalmente. Si alguén che decía algo, gustan as nenas, ou decías non. Non somos tan maiores. E aos poucos días hasta conseguías un noivo para que non levantara, sabes, ollo hacia ti. E entón, pero sí, hoxe en día sí que hai un avance. A xente, como dixo a miña compañeira, os rapaces están moito máis informados. A veces teñen moito máis a cabeza máis aberta que un adulto, porque están abertos a seguir aprendendo, son como esponxas e reciben todo. Pero, bueno, sigo dicindo que aí é a base onde hai que facer, e sobre todo facer moita forza no sector educativo para intentar que non se quede solo, porque moitas veces os rapaces teñen referencia ao mellor de gay, lesbiana, trans agora, pero hai moito máis. Hai moito máis. Entonces hai que expoñerlo para que os rapaces tamén vayan identificando e vayan eles mesmos tamén explorándose e coñecéndose a si mesmo.
O que decía Ada, que tamén temos que formar os profesores porque é moi importante que alguén le poda enseñar a filtrar esa información que reciben por todos os lados, tanto sobre a sexualidade en xeral como sobre temas concretos ou específicos sobre os que teñan dúdas, non? Porque senón si poden caer en algún problema, algunha desorientación. Entón eu penso que sería boa a formación e a educación, tanto deles como do resto dos nenos en diversidade, en sexualidade dende pequenos. A miña experiencia de formación en diversidade, porque sí que estamos formando en centros educativos, é que nos centros onde damos a formación en diversidade hai menos incidencias, porque hai coñecemento. Que ocorre? Non teño constancia, na miña empresa de temas de formación en diversidade, que os concellos me chamen para darlle formación aos educadores. Ao final, os nenos están máis educados, que os profesores en quedar na clase pois tamén aprenden, pero que os profesores. Eu creo que, claro, se dende educación non teñen unha formación específica, igual os concellos son os que teñen que propoñer nos centros educativos esa formación para que os profesores tamén saiban traballar. Se os parece, falamos tamén do ámbito laboral, porque unha vez adulto, pois, que máis que menos, pois, se ten a sorte de ter un traballo, pois se ten que enfrontar, pois, a realidade do mundo laboral, a convivir con compañeiros e compañeiras de traballo, e pregunto-vos pola discriminación que pode haber aí, xa non digo tanto acoso como pode haber quizáis na etapa de formación ou na etapa educativa, pero si quizáis, pois, o típico, miradas, comentarios, non sei na asociación se tedes constancia de que no mercado laboral ainda sexa en parte así. Eu creo que non. Nós, desde a nosa experiencia, nunca tivemos que sufrir nin pasar por iso. Sí que é normal, o sea, suele pasar esos casos de que, ao mellor, sempre hai os típicos comentarios, pero esos comentarios moitas veces existen e non son xa só pola túa condición sexual. Si unha persona vai falar de moitas cousas da túa vida. Tamén é certo, sería injusto negalo, de que nós non chegamos tampouco ao traballo e nos presentamos como tal. Entonces tamén non existe unha declaración aberta da nosa condición sexual. Entonces probablemente tampouco se leve a cabo unha discriminación porque nós tampouco nos sabemos como somos realmente, sino que o deixamos un pouco de porta fora como somos personalmente e nos centramos no noso ámbito máis profesionalmente, non? Entonces, constancia así, nós non podemos decir que Claro, que creo que deu unha clave. Hai xente que sí que pode, digamos, non presentarse como tal, pero, por exemplo, no colectivo trans, en moitísimas ocasións non temos esa oportunidade. Simplemente polos documentos, eu falo de experiencias persoais, de que realmente foi bastante duro presentarse a un posto que ti sabes que vales, que le gusta a esa persoa, e no momento dice, vamos a firmar o contrato, ensinas o DNI, e aí empezan os problemas. Así que é bastante obvio que hai unha discriminación cando o 30% das persoas trans estamos no paro e cando a prostitución forzada en mulleres trans é case do 70%, co cal sí que hai un importante problema non só de discriminación, sino incluso das propias institucións que nos forzan a estar con un DNI que non nos representa durante 2 anos mentre hai hormonas. Durante os 6 meses a xente xa me trataba en feminino e, sen embargo, eu tenía que presentar o meu DNI e decían, pero ti roubáchelo. Excepto, 2 anos para facer o cambio de... Exactamente, 2 anos en hormonas para poder facer o cambio de DNI, máis as esperas burocráticas, máis as esperas médicas, máis as esperas psicolóxicas, co cal, ao mellor, pasaste 5 anos indocumentada. Entón, corres a sorte de que esa persoa este formada ou non e que este disposta a mover todos os fíos posibles para que a túa identidade sea salvaguardada, pero senón... Claro, este caso non se dá en outros países, que evidentemente moitísimo máis rápido, pero moitísimo máis rápido. Que ocorre? En nenos pequenos que ocorra isto, e que teñen que esperar non sei cantos anos para que teñan o seu DNI como ten que telo, e despois que teñes que facer unha evaluación psicolóxica por unha persoa que non sabes hasta que punto sabe, e que de esa persoa que te está facendo a evaluación depende o teu futuro. Digamos que o descoñecemento é o peor que está ocorrendo por o tema do colectivo. E que ocorre? As persoas que están en postos, ou que están formando aos nosos nenos, ou que están en postos políticos, ou que sexa, non teñen nin idea. Nin tampouco queren saber, algúns. Entonces, eu creo que hai que informar, e a información vai facer que as persoas respeten. Que ocorre? Cando ti non sabes algo, dache medo, e o que faz é falar mal de eso, ou dicir que non, ou dicirlle que non é un traballo, o que sexa.
e non valorar, tal como comentaba a Susana, ti cando chegas a un traballo non dis a quen votas, non? E a mí non me importa con que se acoste Susana, é a vida de Susana. Home, se se acostara comigo importaríame, pero se non, non, non. Entón, eu creo que é unha cuestión de respeto, de que ela ten a súa vida, de que ten as súas eleccións políticas, orientacións sexuais, e que eso non ten por que afectar o traballo que faga Susana comigo, non? E aparte, eu considero que Claro, se alérxica a algo, eso non non sei. ten nada que ver a que ti estés totalmente preparado para o posto de traballo. Claro, non podes valorar eso. Perfectamente como era o capacitado caso, que non ten que... Sí, eso non ten nada Eso que pasa ver. unha Repercute. muller cando fan a facer unha entrevista de traballo. Claro. Tes fillos? Non. Vas a telos? Aquí Eso ten que afectar un posto de traballo? Poderíamos dicir, non, Non. que hai outro teito de cristal, non? Por Claro. exemplo, no vosso caso se cadra, pois dobre teito de cristal, non? Muller Eu e por penso que encima sí. no colectivo Simplemente LGTBI. o teito de cristal, vai máis forte o teito. Sí, lóxicamente no caso, por exemplo, dos trans, eso é moito máis visible, non? As dificultades que teñen. Bueno, estamos a días de que se celebre o Día do Orgullo. Como vedes ese tipo de celebracións, por exemplo, eses desfiles, non, que se celebran en moitos capitais do mundo, pero aquí no caso de España o principal é en Madrid, credes que ese é un bo xeito de visibilizar o colectivo? Eu creo que é unha discusión moi interesante que teño con moitísimas persoas e eu estive no outro lado e convenceronme de que estaba totalmente equivocada. Sí que hai unha especie de moita crítica das cabalgatas, da exhibición, e todas esas cousas, e din, é que non é boa imaxe. E como que non é boa imaxe? Non é esa a cuestión. É dicir, non, o respeto depende de que seas unha persoa, non do que ti fagas. Co cal o que estamos facendo, a xente que digo o contrario, é poñer prejuicios para instalar a outros. É dicir, a unha persona que está sen camiseta nunha cabalgata merece o mesmo respeto que a persoa que está con traxe cobata cunha pancarta. E creo que é iso que hai que entender, que precisamente estamos lutando pola diversidade, que cada un faga o que quera mentre non faga dano e que merece respeto, e sen embargo logo estamos criticando, non, se quere respeto pero que o faga así. Entón volvemos ao mesmo que estábamos antes. Pero realmente o único problema que hai nestes orgullos é simplemente non que haxa cabalgatas ou celebracións ou cousas chamativas, senón que a xente olvide que isto é unha loita e que hai reclamacións que hai que seguir facendo porque parece que con matrimonio igualitario se acabou. E non, agora parece que sí que estamos despertando de que as cousas non están seguras as que temos e que quedan moitísimas polas que loitar. Sí, no, eu opino un poquinho tamén como Diada. Nós, de feito, desde a asociación, o que defendemos ante eso é que non somos quen de decir que está mal un xeito determinado de manifestarse, non? Ou de expresarse, co cual nós estamos loitando por unha liberdade, e unha liberdade de expresión, donde cada persoa pois ten que ser totalmente libre de poder facelo, sempre cando facemos fincapé non invadas a liberdade de outras persoas. Entonces, en ese aspecto, nós estamos a favor de que cada persoa se manifeste como queira, se exhiba como queira e que loite como queira, sempre cando non impida e non ataque contra a liberdade dos outros seres humanos. Ti decías ao principio que Madrid era un referente da Ata Festa do agora, Orgullo, por lo menos, por eso iba a matizarte ata agora, esperemos que siga sendo, pero está un pouco no aire, non? Eu penso que a visibilidade é boa, sempre boa, o que dicías ti ao principio, que non se ve, o que non se escribe non existe, entonces canta máis visibilidade se vea, pois mellor en liberdade, claro, é polo que estamos loitando, o que dicías ti. Eu creo que está ben que se manifesten de todas maneiras. Vimos, aquí na comarca estamos vendo diferentes tipos de manifestacións. Tamén a nivel de Galicia pois temos o agrocuir, que tamén en Monterroso están traballando xa fai anos moi ben. Teño moi boa relación con eles e creo que están facendo moi ben, porque además está dirixido eso, a que veñan familias, a que todas as persoas estamos no mesmo camiño, na mesma loita, na loita dos dereitos humanos, realmente, non? Creo que tanto o colectivo LGTB, o feminismo, o único que estamos a pedir son ter os nosos dereitos. E nada máis, dereitos ao traballo, dereitos a que non te sinalen pola calle, dereitos a que non te agredan, pois son dereitos humanos realmente, nada máis. Sí, o que non se pode quedar nun día, sabes, nese día. Ese día facemos a festa e despois o resto do ano esquecémonos de todo iso, non. Teñen que ser unha cosa continua durante todo o ano. Tener que ir complementada con actividades continuas durante todo o ano. E, bueno, e agora que estamos xa nas vésperas desa celebración, tanto na rúa, nas redes sociais, en calquera sitio sempre vai aparecer esa mítica frase de para cando o día do orgulletero, xa que o colectivo LGTBI pode ter o seu día. Os que o fagan. Pois o día seguinte, eu que sei. Eu por aí só teño que decir que
diferentes exemplos que eu creo que cando, por exemplo, se é ilegal un matrimonio hetero, cando unha persoa hetero vaya por a calle ca súa parexa sea agredida ou sea insultada, cando unha persoa que é hetero sea expulsada da súa casa polo seu pai pola súa condición, ou infinidade de exemplos, non? Cando suceda eso, Gotas comprométese a apoiar totalmente a esa persoa, pero vamos, hasta o fin dos nosos días, cando eso suceda, pero lamentablemente non sucede. Entón, moitas veces é criticado tamén o orgullo. Por que o orgullo gay? O orgullo gay non é unha festa na cal eu vou a manifestar que estou orgullosa de ser lesbiana, non é iso, é unha loita. Eu maniféstome por unha loita buscando os nosos dereitos que teñen igual todas as persoas. Entonces, esas persoas que preguntan por que se fai o orgullo gay e non o orgullo hetero, igual tiñanse que dar gracias de non ter a necesidade de ter que convocar un orgullo hetero, porque teñen os seus dereitos. Isto ocorre sempre, porque, bueno, eu que traballo en temas de igualdade, ao final teño que celebrar moitos días. Entón, teño que celebrar o Día da Nena. Explícalle ti, algúns concellos, por que hai que celebrar o Día da Nena e non o Día do Neno, que tamén existe o Día do Neno en xeral, nenos e nenas, non? Entón, explico, bueno, no momento no que as nenas que nacen no mundo non estén con maiores problemas que os nenos por nacer nenas, as ablaciones xenitales femeninas, ou non sei que, non existirá o Día da Nena, pero hasta ese momento, hasta que o día que este todo ben e que teñamos igualdade, que non lle pase ás nenas o que lle está pasando por nacer nena, non se fará o Día da Nena. O Día do Orgullo non se fará no momento que todo o mundo respete. O Día do 25N da violencia de xénero, o 25N e o 8M nacen porque hai unha desigualdade e un problema. O momento que non hai no problema, non faremos ese día. Temos que facer o día do home varón, sano, sen ningún tipo de discapacidade, heterosexual. Claro, é claro que decíamos antes da visibilidade, a xente sabe que existimos, pero non entende todo o que hai detrás. É dicir, unha loita non é orgullo por ser o que somos, que eso simplemente é unha cuestión de casualidade, é por orgullo de sobrevivir. Oxe, é un hito que persoas, por exemplo, persoas trans que temos un índice de suicidio de 41%, estamos aquí. Por todas as cousas que sufrimos, aínda así seguimos adiante, conseguimos ser felices e conseguimos facer unha vida normal. Ese orgullo, que a pesar dos obstáculos que hai, somos capaces de seguir adiante. Non sei se outras persoas serían capaces se se enfrentasen a todo iso. É iso que hai que reclamar. Hai persoas que non poden volver ao seu país de orixe. Agora, en Brasil, cantas persoas coñezo que son de Brasil, que viven aquí, que agora, por o problema que hai, non poden ir ali porque están subendo o índice de asasinatos, por exemplo, a persoas trans. En Malexos hai 70 estados nos cales ser homosexual é un delito, e incluso en 11 é condenado con pena de morte. Entón, eso que provoca toda esa situación, todo ese coñecemento pola nosa parte, é o que provoca que temos que sair á rúa a seguir loitando polos nosos dereitos. Dereitos e supervivencia tamén, como decía Ada, non? Oxalá non tivera que existir eso. Día do Orgullo, anteriormente coñecido como Día do Orgullo Gay, agora Día do Orgullo LGTBIQ+. Supoño que hai moita xente que anda perdido con tanta letra e que non entende de que vai todo isto. Supoño que é difícil de explicar ou de transmitir ao resto da sociedade que significa cada unha desas realidades sexuais que se agocha detrás de cada unha desas letras, e moitas veces sí que se escoitan esos comentarios de que cada ano lle engade unha letra máis. Eu creo que hai unha necesidade. Hai unha necesidade porque cada persoa necesita se identificar e ten que estar aí e vais ampliando porque realmente, como decían antes elas, que está moi ben dito que unha persoa, unha cousa que non existe e o que temos que visibilizar é que existen máis formas e que non pasa nada, hai moitas máis condicións e teñen que estar aí todas para que cada persoa tamén teña a súa representación aí e poida gozar tamén dos seus dereitos, non? É que o problema non é que este as siglas ou non, o problema é que a xente pensa que as inventamos. Esa é a cousa, o sea, non é que realmente hai certas situacións que non se coñecen, pero que xa existían de toda a vida. O problema é que non se sabían. Simplemente agora, coa forza do colectivo das siglas, pois súmanse máis letras que din, necesitamos o vosso apoio porque vos tedes unha voz que gustaríanos aproveitar, co cal non é porque non metemos ellos nos apeteza, é simplemente mostrar realidades que non se coñecían, a sexualidade, intersexualidade, outras siglas que
Simplemente, como son diferencias que teñen que ver coa sexualidade de alguna maneira, sí que, digamos, pode ser un foco para visibilizar esas Eu creo que situacións. axuda moito das siglas, porque eu o primeiro que explico cando entro a un centro educativo, vamos a sacar sigla por sigla. Entón vamos analizando cada unha, e vamos explicando o que é cada unha, porque a xente non ten nin idea de nada. O sea, a miña sensación é que se non estás fora do colectivo non tes nin idea. A ver, chegaches o de bisexual, e despois, a partir de aí, ao letras non chegaches aí todavía. Entonces, hai que ir explicar ás persoas o que é, e a realidade que é, e a problemática que ten cada realidade dentro, non? Porque o mellor ti, a túa veciña, pensas que é lesbiana, pero a mellor non é lesbiana. A mellor é pansexual. Ahora explícalle ao teu veciño que, pois claro, pois tens que explicar ese concepto. E igual, hoxe a mañán din un módulo de igualdade e tuven que explicar este concepto, porque ao final non sei como chegamos, e acabo dando formación tamén, non? Un módulo de igualdade dun obradoiro. Pero realmente, ti tes que ter a información, porque se non tes a información, ao final acabas sinalando as persoas como raros. E o problema, o raro eres ti, que non te sabes nada, sabes? O desinformado. Bueno, vou vos preguntar agora a cada unha de vos. Primeiro vou comezar por Gotas, porque xa decía ao comezo que están celebrando este mes da diversidade aquí no Concello de Ribadumia. Tedes un importante programa de actividades, variado programa de actividades, supoño que estades a tope todos estes días, non? Ultimando todo para este fin de semana que nos queda. A verdade é que levamos un mes inteiro facendo diferentes actividades, non? Nos facemos actividades moi diversas, lúdicas, informativas, educativas, artísticas e culturais. Intentamos eso que falábamos, chegar canta máis xente posible, non? Fixemos ahora, mañan temos unha charla no colexio aquí de Xule Becerra Malvar, aquí en Barrantes, e despois esperanos un fin de semana onde temos concertos e a festa máis... O sábado, non? Esa festa o sábado. Vaise centrar o sábado desde as 11:30 ata as 3 da mañá. O ano pasado tamén o fixemos, o que pasa que estaba hasta a sesión Bermú. Este ano, despois da xente, de intentar pois que disfrutara máis dese día, porque moita xente por traballo non podía vir e demais, por un reclamo intentamos aumentar a franxa horaria e vamos a disfrutar de grupos, de actuacións, de bingo, travesti, tamén temos, bueno, como é a lectura do manifesto, un pouco así, facer un día bonito para disfrutar o que decíamos, non só o colectivo, sino toda a xente de Ribadumia, todos os veciños que se queiran achegar aquí e, sobre todo, tamén facelo ao largo do día para que os nenos tamén podan estar participando este día. Onde vai ser, por certo, que non o dixemos? Vai ser aquí ao lado dunha plazoleta que hai ao lado do Concello. Ao ladiño da Casa do Concello, xusto, perfecto. Bueno, e en Pontevedra xa o dicía antes, Ada, que estades aí traballando para esa celebración, non, con esa concentración o 28 de xuño, non? O mesmo día do Orgullo. Exactamente, de feito, vimos que non coincidera con outras festividades, vimos que Vigo facía o 29, así que perfecto, porque coincidiu exactamente no que queríamos. Así que realmente o reclamo máis abundante no colectivo LGTB de Pontevedra, porque non hai concentración, porque aquí non hai marcha, porque non nos visibilizamos. Entón, é como, digamos, o prato principal que queremos superar xa, que haxa unha concentración na Praza de Peregrina, e ademais estaban persoas tímidas, bueno, podemos quedarnos aí, non, vamos ir aí e vamos marchar hacia a Praza de España para que máis xente nos vexa. Entón, ese, digamos, é o que queremos que saia adiante, que esperemos que sea un exitazo. E logo xa haberá unha especie mucho máis familiar, realmente a marcha vai quen queira, porque sí que é importante que canta máis xente se xunta, aunque non se xa LGTB, sempre vai vendido. Pero vai haber un picnic onde vai haber comida, sorteos, en colaboración ademais cun local, con DJ, e despois vai haber unha festa que é festa máis nocturna, que se xa tamén colaboración con outra asociación LGTB, nun local. Iso que temos, de momento, esperemos que en un futuro sexa máis ambicioso, pero se queremos sacar a marcha, bastante... Bueno, esa marcha da Peregrina ata a Praza de España, pasades precisamente por diante da Casa do Concello. Podedes aproveitar para poñerlle deberes tamén nestes 4 anos a nova concelleira que se está estreando. Por onde queres ir nestes 4 anos nesta materia? Que queres facer? Nos encantados, xa estiven falando con Ada, además, que eu estaba vendo como está todo o concerto que teñen eles, o acordo que teñen coa concelleira anterior, que se habían falado e iba a prestar axuda tamén, colaborar en toda esta festa no que me sexa posible.
porque darlle publicidade para que se sume toda a sociedade pontevedresa a esta festa. E o ano que ven máis e mellor, non? E o ano que ven máis e mellor, eso seguro. Bueno, Mónica, pregúntoche por último, ti como responsable dos simposios LGTBI internacionais que se celebran en Cambados, van 2 edicións, non sei se xa estades a traballar na terceira, se temos tamén xa dende a data... segunda xa estamos traballando na terceira. Podenos adiantar un poquinho? Sí, farémolo en outubro, estamos a ultimar o día, porque tamén como veñen persoas de outros países, pois depende que poda coincidir que todos podan estar aquí. Agardamos tamén, faremos, pois eso, como comentábamos, é unha celebración ou é un congreso que sea de todos e de todos os que pensamos que temos respeto pola diversidade das persoas. Eu creo que todos e todas debemos estar ali apoiando. Intentaremos que estén países máis avanzados que a nós, que tamén que nos ensinen novas prácticas que se poden aplicar a nivel local, que tamén a nivel local se pode traballar moito, porque están paradas as leis, pero as persoas son as que moven as leis. Non son, a veces vámonos por diante delas, non? Entonces eu agardo que todos, ao final, durante todo o ano estánse a facer cousas e que se este a traballar e que para o ano que ven, no próximo Orgullo, se vamos que en todos os centros educativos os nenos están a ser formados en materia de diversidade e con eso consigamos que as novas xeracións non ocorran as cousas que están a ocorrer agora. Bueno, pois interesante, proveitoso debate sen dúbida aquí en Canal Rías Baixas. Paloma, Susi, Mónica e Ada, graciñas por participar neste faladoiro e moita forza e moito ánimo nesas actividades, neses actos que ides organizar ao longo destas vindeiras xornadas. Nos agora facemos unha nova pausa para a publicidade de contado. Recibimos aquí no plato de contrastes o alcalde de Ribeira. Bueno, pois xa estamos aquí de volta. Manuel Ruiz vai ser o alcalde do Concello de Ribeira durante os vindeiros 4 anos. O Popular conseguiu reter o poder, e iso que non o tivo nada doado, porque a irrupción do PBBI, xunto cos intentos do seu líder por artellar un goberno alternativo, puxeronlle as cousas un tanto complicadas a Manuel Ruiz. Moi boas noites, alcalde. Hola, boas noites. Como estamos? Moi ben. Pois moi ben, moitas gracias. Bueno, antes de comezar a falar do futuro do Concello de Ribeira, se parecimos recordar os datos de como quedou debuxada a corporación da súa localidade. Van a ver tamén vostedes de contado aí na súa pantalla. O Partido Popular conseguiu reter o poder mantendo os 9 concelleiros que xa tiña, mantense como a primeira forza, pero irrompeu o Partido Barbanza Independente con 7 concelleiros, o PSOE 2, o BNG 2 e suma Ribeira un único representante. A maioría absoluta está nos 11 concelleiros no Concello de Ribeira. O PP quedou, como lles comentamos, con 9 edís nesa corporación. Bueno, pois antes de nada imos co último. Nesta semana vostede vai propoñer a algúns dos grupos da corporación entrar no seu executivo. Non sei se hai novidades nese aspecto, se xa houve algún tipo de conversa. Bueno, precisamente hoxe vamos a comenzar esas conversas. Simplemente decir que o que pretendo é acordos de máximos. O acordo máximo que se pode alcanzar nunha corporación é precisamente un goberno estable a partir da colaboración mayoritaria dos grupos, e a partir de aí pois iremos de máis a menos, é dicir, a poder ser acordos de legislatura respetando o papel da oposición de quen quere estar en el, acordos de pleno cara a aprobar cada ano os presupostos e acordos puntuais en temas importantes para o Concello. Entonces, lóxicamente, o meu papel é intentar o máximo, que é darlle estabilidade a partir de un goberno que pudera alcanzar os 11 concellais, non? Non sei se ten esperanzas en que dean as contas e que o goberno de Ribeira sexa de 11. Home, eu creo que non se dan quizás circunstancias, por moitas veces esa parte que teñen os partidos de antepoñer determinadas cuestións ao que pode ser o entendimento nun ámbito concreto territorial. Nun ámbito local, non? Exactamente. Partindo deso, eu sei as dificultades que teñen partidos de esquerda para pactar ese tipo de acordos co Partido Popular, son respetuoso con eso, pero a vez tamén sei que outro tipo de acordos foron posibles na última legislatura e van a ser posibles en esta. Bueno, pois a espera de que haxa novidades. De momento temos por diante 4 anos en principio dun goberno en minoría, unha fórmula de gobernar que vostede xa coñece, estivo nos últimos 4 anos gobernando deste xeito. Non sei se é unha forma complicada de gobernar.
Bueno, a min foi unha forma que me satisfixo moito, non tanto no plano personal como político. No personal, pois eu creo que dar cabida e posibilidade a todos os grupos a que fagan súa acción de goberno é algo que creo que ao final se traslada á ciudadanía en esa, eu creo que empatía que ten co goberno municipal, pero por outra parte tamén a satisfacción de ver como o 99% das nosas propostas foron aprobadas por todos os grupos, ou ben como o resto das propostas dos outros grupos tiñan unha aceptación que superaba 3 de cada 4, pois lle fai ver a un que é posible un concello onde todos se sintan sobre todo partícipes e onde as cousas que se fagan sempre teñan unha firma que non sea exclusiva dun solo partido. Non sei como se viu ali en Ribeira, pero dá a sensación visto dende fora que foi unha campaña electoral un tanto máis convulsa do habitual. Bueno, non pola nosa parte, a verdad que sentimos que Ribeira, que sempre foi un exemplo de respeto en todos os ámbitos en esta campaña, pois precisamente quen viña con esas ganas de renovar os aires do Concello non fora cando menos, digamos, consecuente con saber co que un di se traslada á ciudadanía. Se un o que está trasladando en todo momento é un mensaxe, en todo caso, pois demasiado crítico, demasiado áspero, con insultos, iso ao final se pode traducir en que a ciudadanía se volva máis crispada tamén. Non pola nosa parte nos limitamos absolutamente a decir o que queríamos facer e o que levábamos feito como garantía de precisamente ese programa que levábamos. Non? Polo tanto, nós estamos moi contentos e cos grupos, ademais, que conformaban o que é a antigua corporación, de haber respetado ese espacio no que o pueblo se entende. Se outros viñeron, digamos, a enlodazar o que é a política, evidentemente non é a nosa responsabilidade. Cree que foi boa tanta crispación para os veciños? Sacaron algo de proveito os veciños con tanto cruzamento de acusacións que houve, por exemplo? É que eu creo que iso é o que precisamente un ten que ter a responsabilidade en política de saber que non é o mismo decir unha cousa nun ámbito privado ou pechado que decirlo en público. É dicir, a crispación xenera crispación, a crítica xenera maior crítica e, polo tanto, esa é unha responsabilidade que quen non tuvera en conta esas premisas, pois lle vai a acompañar toda a súa vida. Por parte de, eu creo que de todos os grupos que conformábamos a corporación antigua e que agora tamén moitos deles siguen presentes, creo que hubo ese respeto personal e institucional que non se debe perder nunca, non? Porque creo que Ribeira é un lugar de encontro e eu sempre dixen que Ribeira só se construye desde o cariño e o amor a Ribeira, non? Vostede lembrará cando vou aquí, en condición de candidato do Partido Popular ao debate do Concello de Ribeira, falaba vostede duns traidores, unha alusión velada aos seus excompañeiros que agora forman parte do Partido Barbanza Independiente. Xusto despois desas eleccións, das eleccións do 26 de maio, pasaba por aquí, por este mesmo plató, o líder dese partido, Vicente Mariño, e nós lles preguntamos a él pola súa relación. Isto foi o que nos dixo. Yo he estado con el actual regidor 4 años y, sin entrar ya en más temas que en Ribeira son conocidos, yo llegué a un momento que vi claramente que el señor Calva de Rencor estaba mirando más para él, más para su partido, que para los vecinos. Y hubo un momento que yo le dije, yo primero apuesto por los vecinos, yo primero he ido casa por casa a pedir el voto y yo tengo que rendir cuentas a ese vecino. Y si tú me pones al partido por delante, a las siglas de un partido por delante, yo no sirvo para estar aquí. Así que lle pregunto agora a vostede, antepuxo as siglas do Partido Popular aos veciños e as veciñas de Ribeira, tal como di o señor Mariño? Bueno, o señor Mariño e algún dos que lle acompañaban na lista seguían pertenecendo ao Partido Popular poucos días antes de que empezara a campaña. Eu simplemente decir que todas as queixas do señor Mariño veñen desde o día en que o ceso do que é a Delegación de Servicios Sociales. A partir de aí parece que lle apareceron esos fantasmas que moito antes non tiña, non? Polo tanto, eu creo que os feitos están aí, pero sobre todo as actitudes, calqueira pode ver a actitud que tuvo este partido e o señor Mariño ao longo da campaña e que sigue tendo ao día de hoxe, cando se nega a falar co alcalde de Ribeira, co grupo
goberno de Ribeira. Eu onte lle decía que Ribeira está moi por encima do señor Mariño, do señor Ruiz, do partido do señor Mariño, do partido do señor Ruiz. Ribeira ten que ser capaz de entenderse entre os líderes desas formacións políticas. A partir de aí, chegar ou non chegar a acordos é unha cuestión diferente. Eu non tiña na miña intervención de investidura ningunha outra, digamos, obxectivo ou cousa na mente que non fora decirlle aos demais grupos que estou disposto a falar, a dialogar, e incluso co señor Mariño e con todas as diferencias que pudéramos ter hasta o día que tomei posesión, aí se acabaron. Para min, volvo a repetir, é o representante dun partido que ten 7 concelleiros e, polo tanto, a miña intención é entenderme con el. Claro, é imposible entenderse con alguén que a día de hoxe nega todo tipo de contacto co partido maioritario de Ribeira, non? A verdade é que o resultado do PBBI foi moi bo, tivo 7 concelleiros, partía de 0, o señor Mariño intentou de varios xeitos non chegar á alcaldía, a pesar de non ser a forza máis votada, falando, intentando falar, pois mesmo nas datas previas á xornada de investidura, pois convocando unha reunión na que participaron o PSOE e Suma Ribeira, pero finalmente o Partido Popular non lle salvou o mal resultado do PBBI, senón o mal resultado da esquerda. Bueno, vamos a ver, é que o señor Mariño ven de un partido que según o BNG e o PSOE é un partido de dereitas. A partir de aí pode ver cal é a actitud e cal é, desde fai 30 anos que estou en política, cal é o talante do señor Ruiz. Hoxe en día as redes sociales, calqueira pode ver a actitude e o que pensa cada un de os candidatos de todos os temas da actualidade, e ver que, como comigo, non só son unha persona absolutamente aberta, de un talante absolutamente liberal, teño demostrado que son capaz de entenderme con todo o mundo e aceptar pois o que son as suxerencias e aceptar o que son as ideas de outros grupos, e a partir de aí eu creo que eu estaba moito máis cerca do que é o BNG, do que é o PSOE, incluso do que é o novo grupo Suma Ribeira, do que pode ser o señor Mariño, que, bueno, volvo a repetir, non ten demostrado precisamente esa actividade de diálogo e de entendimento que eu levo demostrado en toda a miña vida política, tanto no Concello como no Parlamento, como ahora como alcalde, non? Este mandato empeza pois con esa tensión, con esa crispación que houbo na campaña electoral, pero agora, por exemplo, na súa investidura, no seu discurso, vostede facía un chamamento pois a tender a man, non? A tender a man a todos os grupos da corporación de cara a estes vindeiros 4 anos. Cree que haberá boa sintonía nos vindeiros anos, que haberá cooperación entre as distintas formacións, ou que esta crispación que vimos nestas datas previas ás eleccións se vai prolongar no tempo? Pola miña parte, como decía, rachou o día que me invisten alcalde. A partir dese momento eu son o alcalde de todos os ribeirenses, incluso dos que votaron ao señor Mariño. Polo tanto, a miña idea sigue sendo e seguirá sendo durante 4 anos é darlle a miña man. A partir de aí, pois, se o que nesta última temporada parece é rexeitar ese brazo tendido a chegar a entendimentos co que é o alcalde de Ribeira, volvo a repetir, o alcalde de Ribeira. Eu creo que o señor Mariño, ou eu ao señor Mariño, non vou invitar ao meu cumpleanos, pero iso é diferente a que como alcalde eu teña o meu brazo sempre aberto para darlle a man e para chegar a acordos que beneficien a Ribeira. Se non somos capaces de entender eso, flaco favor lle estamos facendo ao que é a convivencia nun pueblo que hasta ahora sempre foi modélico precisamente en eso, non? Polo tanto, eu espero que o tempo empece pois a abrir, cando menos, ou a aperturar ese diálogo tan necesario. Co resto dos grupos, sei que o vou a ter. A partir de aí, chegar a acordos é unha cuestión diferente, pero sei que os grupos sempre están abertos polo beneficio de Ribeira a intentar entenderse comigo. Agora lle pregunto polos 4 anos que temos por diante. Antes voulle preguntar polos 4 anos que deixamos atrás, que aprendeu vostede neste tempo gobernando, como digo, en minoría, e cal pode ser, digamos, brevemente o resumo do mandato pasado? Bueno, eu entro en política no ano 87, entro nun goberno. Chego ao Parlamento no ano 94 e entro nun goberno. E, polo tanto, non tiña a perspectiva
de o que é estar na oposición, e moitas veces eso te faiche perder un pouco o norte. Eu decía, cando perdemos a maioría con Manuel Fraga no Parlamento, que aquel paso pola oposición iba a ser beneficioso para o Partido Popular. Eu tamén podo decir, pois precisamente eso, non, que aquel paso pola oposición creo que o concepto que eu tiña da política cambiou no totalmente, e a partir de aí, pois eu tuve un goberno con maioría absoluta e un goberno en minoría. Podolle decir que estou moitísimo máis satisfeito dos logros comuns de esa segunda legislatura en minoría dos que fixen na primeira, donde se conseguiron numéricamente, cuantitativamente, moitísimas máis cousas. Sin embargo, eu lle dou máis peso a esa parte cualitativa, a ese pueblo que é capaz de entenderse, que é capaz de deixar moitas veces as siglas, incluso cando lle pode perxudicar, porque eu comprendo que os partidos políticos hoxe en día estén facendo un análisis pensando que a súa actitude destes 4 anos foi o que lle levou a perder concelleiros. Eu creo que non. Eu creo que ao final o que se polarizou foi a campaña. A campaña eu nunca minusvalorei o que era o potencial que tiña o PBBI, eles si minusvaloraron o potencial que tiña o Partido Popular e a acción do alcalde durante este tempo, e ao final parecía que era unha elección entre uns e outros, e iso pudo motivar a que moito voto, que sabemos que é prestado, eu quero dicir que hai moitísimo voto que sei que é da esquerda, que a esquerda me votou, que me o dixo tanto personalmente como indirectamente, polo tanto eu me debo en corpo e alma a todos esos ribeirenses que me deron a oportunidade de seguir gobernando cando posiblemente en outras circunstancias hubieran optado por un goberno diferente. Bueno, proxectos de futuro, que é o máis urxente agora mesmo para a Ribeira? Bueno, eu dixen que o primeiro para min era de novo saber onde estaban os grupos e cales eran as súas iniciativas. Estos días xa estuvemos tratando cantidad de cuestións, esta mesma semana teño unha reunión para que vai a ser a futura vía de circunvalación de Ribeira, hoxe estuven falando co Conselleiro de Sanidade polo que é a ampliación de infraestructuras tan importantes como podía ser a Casa do Mar, é dicir, o centro de saúde e mesmo a futura ampliación do hospital unha vez que se acabe o que é a ampliación de urxencias. Estamos ca Xunta de Galicia para que emita o informe canto antes do que é o polígono industrial, é dicir, en definitiva, hai moitas cuestións que poden parecer as máis importantes, pero para un veciño o máis importante moitas veces é o non ter agua ao seu carón, o non ter un servicio de recollida de lixo eficiente, etc. etc. Por lo tanto, temos esa doble vertiente das grandes obras que benefician a totalidade do municipio, pero esa obra que é tan necesaria para que todos podan vivir en igualdad como é un saneamiento, unha dotación de agua, etc. etc. Bueno, o Partido Popular lanzou un programa con 130 propostas diferentes, non sei, creen que lles dará tempo a facer todo o que prometeron? Bueno, eu son dos que creo que sempre fun un pouco conservador no aspecto de que cando prometín 130 é que sabía que podía chegar a 150 ou 160, polo tanto quixen cando menos que cando a xente volva a coller o programa electoral e poda ir tachando todas e cada unha das medidas que se acometeron, pois prácticamente o 100% estén cumplidas ou cando menos en tramitación, non? Polo tanto, creo que eran medidas concretas que se diferenciaban do resto dos partidos, non? Porque, por decir, ou poñer un exemplo, claro, eu miraba como o resto dos partidos poñían fortalecer os servicios sociales. Bueno, pois eu daba 5 medidas de servicios sociales que íbamos a acometer, non? Hoxe mesmo aprobábamos o que é o programa Xantar na Casa, hoxe mesmo estábamos tamén mirando da ampliación do que é o centro de día de Alzheimer, etc. etc. Non? É dicir, as cousas concretas no que a xente identifica ese mellorar en deportes, ese mellorar en cultura, ese mellorar en servicios sociales, que as medidas concretas que están esperando que tomemos. Non? Creo que era a diferencia do noso grupo con outros. Conteme como vai facer iso de levar a alcaldía por todas as parroquias.
Bueno, pois simplemente vamos a intentar buscar un día no que nos centros sociais ou ben nas casas de cultura das parroquias este o alcalde, non? Eso aparte das medidas que xa durante moito tempo levamos facendo, como as reunións do alcalde en todas as parroquias, levábamos algunha medida pois novedosa, como a participación dos veciños no que era o presupuesto municipal. Este ano vai a ser complicado, pero porque xa levamos moitas cousas aprobadas, non? Pero si ao largo desta legislatura tiñamos que complementalo con moitas medidas de acción veciñal que eu creo que hoxe en día o que acerca os políticos ao seu pueblo é precisamente ese acercamento a través de medidas concretas, non? Falaba agora vostede dos orzamentos, ve complicada esa aprobación dos orzamentos porque quedaron pospostos, non, ata despois das eleccións, non, os de 2019. Eu nunca vexo complicado o que se pode falar, no que un se pode entender, é dicir, eu creo que ningún grupo que este no Concello de Ribeira gana nada simplemente oporse a uns presupuestos. Donde vexo eu o papel deses grupos? Pois decir, oiga, para min é unha prioridade que usted faga isto, e se usted fai isto, eu me comprometo a absterme ou eu estou dispuesto a votarlle a favor, porque habrá algún presupuesto no que estén dispostos a votar a favor. Bueno, pois eu creo que teño a capacidade de diálogo suficiente como para intentar, cando menos, encontrar un presupuesto no que todos estemos cómodos e que o que non vaya a votar a favor, cando menos, pois sea quen de absterse porque ve cousas positivas. Ora, para iso o indispensable é o diálogo. Se se me nega o diálogo por parte de algún grupo, hasta ahora só fixo un, o que estamos logrando, pois, ser líderes de unha oposición intransigente non construtiva. E, polo tanto, eu creo que o tempo que vai a levar a cada un a ver o papel construtivo da súa labor no Concello, non? Bueno, pois estaremos atentos a ver como se van levando os diferentes grupos políticos do Concello de Ribeira. Manuel Ruiz, alcalde desa localidade do Concello de Ribeira, graciñas por achegarse esta noite a To Contrastes. Pois moitísimas gracias, como sempre, a Contrastes e a Canal Rías Baixas. Bueno, pois así poñemos o punto final a este programa, marchamos, pero querolles lembrar que o mércores da semana que ven temos o derradeiro programa desta tempada de 2019, así que xa saben, non o perdan, adeus.